Que é o comercio xusto? Pois é unha iniciativa das ONGs que pretende que nos responsabilicemos do que realmente estamos comprando, co que estamos tratando. Amarante é unha ONG galega, naceu no 1999 para fomentar o consumo responsable, todo o tema de comercio xusto, facer campañas de sensibilización, tamén facemos cooperación internacional, importamos produtos de prácticamente todo o mundo. O cacao pode vir de Perú, por exemplo, temos artesanía chilena, temos a soia, o que é as lentellas, todos son produtos de agricultura biolóxica, ecolóxica, iso indica que son produtos de moi alta calidade. O pagamento entre o 40 e 60% do que se vende dos fondos recadados que vayan de antema para os produtores para poder soportar as deudas, os beneficios que se repartan entre a comunidade. Internacional de Galicia tiene 3 campos de actuación. Uno es la cooperación y la ayuda humanitaria, después otro de los campos es la educación y la sensibilización. Ahora mismo estamos haciendo unas campañas que es Juegos del Mundo, Irene en Senegal, Irene en los Andes. Pansea é unha entidade que leva máis de 10 anos en Santiago de Compostela traballando pola promoción do comercio xusto e polo consumo responsable. Desde Pansea hai varias liñas de actuación. Unha moi importante para nós é a tenda, que está na Rúa Gomezulla, moi cerquiña da Praza de Galicia. Logo, outra liña moi importante de Pansea é a difusión. Aí entraría todo o que son o traballo nas escolas, coas asociacións e demais. Outra parte moi importante é a coordinación con outras entidades, con outras organizacións, con outras plataformas que están tamén batallando polo comercio xusto e polo consumo responsable en Galicia e fora dela. Oxfam é unha ONG para o desenvolvemento. Principalmente traballamos facendo campañas, tamén concienciando a xente, educación xeral básica para todos os nenos do planeta, reducir o índice de pobreza no mundo, conseguir a integración das mulleres no sistema económico, reducir os índices, as desigualdades en xeral, non? Son unha serie de puntos que se acordaron en unha cumbre entre ONGs. Entonces agora todas as nosas campañas están centradas un pouco nesos puntos. Eu creo que en xeral o comercio xusto ten que ir contracorrente, porque non é alternativa ao sistema capitalista, pero si intenta dar un enfoque diferente, baseado nas relacións máis curtas que unan o produtor cos consumidores.